Paisaxes sonoras decide adiar por mor da choiva a actuación de Carlos Blanco en Rianxo programada para este sábado 15 de agosto. A nova cita será o domingo 23 de agosto e as localidades adquiridas serán validadas sen necesidade de facer ningún trámite. O Pazo de Rianxiño terá que agardar a dificultade de celebrar o espectáculo no exterior do Pazo, merma a posibilidade de conxugar contorno e cultura, que é o principal obxectivo da celebración de Paisaxes sonoras. Este ciclo nace precisamente coa intención de poñer en valor a riqueza do patrimonio dos 4 concellos que forman parte da mancomunidade Barbanza-Arousa, polo que as circunstancias climatolóxicas adversas que se agardan para esta fin de semana imposibilitan a súa celebración. Mantendo o aforo máximo de 50 persoas e baixo estritas medidas de seguridade sanitaria contempladas nesta etapa post-Covid. A actuación de Carlos Blanco en Rianxo adíase o domingo 23 de agosto no mesmo emprazamento e á mesma hora. Ás 7 a apertura de portas e ás 8 o comezo do espectáculo. As entradas adquiridas serán válidas para a nova data sen necesidade de facer cambios. No caso de solicitar a devolución, deberase facer a través da plataforma Eventbrite. Rematamos con este primeiro bloque informativo. Damos paso agora aos deportes.